Que tal, saudos? Detido en Pontevedra un home por agredir a súa exparella. Tamén foi atacada unha amiga da víctima cando intentaba defendela. Vémolo de contado, antes titulares. Aínda que é improbable que cheguen a tramitarse, o Goberno de Outes presentou esta mañá a súa proposta de orzamentos para este 2025. Faino a escasos días da celebración do pleno da moción de censura. Con toda a seguridade, o Goberno saínte vai retirar de orde de día as contas do pleno ordinario deste mes de febreiro, que está convocado pro xoves 28. Rematado o prazo de presentación de achegas convocado pola Xunta de cara á licitación do novo concurso de transporte público, os alcaldes do Barbanza propoñen dous eixos de actuación para vertebrar a comarca. Por unha banda, servizos directos que conecten os 4 concellos con Santiago, combinadas con liñas entre os municipios pro transporte de proximidade. A empresa Artesa, especializada en produtos do mar e situada no polígono de Barro, faise co selo de Galicia Calidade. A compañía dedícase sobre todo ao envasado e distribución de vieiras e ourizos. A dirección da empresa salienta que coa certificación do seu produto se lle está dando un valor engadido ao seu traballo. Volven as mulleres que opinan. Os días 14 e 15 de marzo, o Teatro Principal de Pontevedra acolle a 8ª edición das Mulleres que Opinan Son Perigosas. Ata 15 profesionais pasarán polo escenario pontevedrés nesta fin de semana con especial protagonismo do xornalismo internacional e de investigación. En Ribeira celebrou este mediodía o acto central da Semana de Rosalía. O alcalde e presidente da Fundación Rosalía de Castro plantaron nas inmediacións da Casa da Mocidade unha figueira procedente da Casa da Matanza. Ademais, dentro duns minutos tamén coñeceremos os actos que están preparando na Pobra para homenaxear a poetisa esta fin de semana. Vémolo todo de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Detido en Pontevedra un home por agredir a súa exparella e a unha amiga que intentou defendela. Os feitos producíronse o pasado 9 de febreiro no marco dunha discusión no mediodía do domingo que se foi volvendo máis violenta na vivenda que ambos compartían. Segundo o relato da vítima, o home de 29 anos deulle unha puñada nun brazo. Mentres a súa exparella se defendía da agresión e gravaba a discusión co seu teléfono móvil, intentou mediar unha amiga da víctima que se atopaba no domicilio nese momento. Finalmente, esta moza tamén foi agredida polo detido. Ata a vivenda desprazáronse efectivos da policía local que detiveron o home por un presunto delito de violencia de xénero. Xa saben que hai un número de teléfono que poden chamar se son víctimas da violencia machista, e o 016 e de balde non deixa pegada na factura, aínda que si é recomendable borralo da lista de chamadas do teléfono móvil. E tamén en Pontevedra, a policía local detivo un home que estaba en busca e captura cando circulaba pola rúa Santa Clara. Foi na madrugada do sábado ao redor das 5:30. Os axentes deron o alto ao conductor dun vehículo no interior do estacionamento desa rúa. Na Dirección Xeral de Tráfico comprobaron que ese vehículo estaba rexistrado porque tiña caducada a ITV dende setembro de 2021. Ao solicitar a identificación do conductor comprobaron que carecía de permiso ou licencia de conducir. Ademais, ao cotexar os seus antecedentes, confirmaron que sobre el existía unha orde de busca e captura polo xulgado de instrución número 3 de Santiago por roubo con forza nas cousas. Os axentes procederon á súa detención. Aínda que é improbable que cheguen a tramitarse, o Goberno de Outes presentou esta mañá a súa proposta de orzamentos para este 2025. Faino a escasos días da celebración do pleno da moción de censura. Con toda a seguridade, o Goberno saínte o retirará da orde do día do pleno ordinario deste mes de febreiro, convocado para o xoves 28. O Goberno de Outes decidiu dar a coñecer a súa proposta de orzamentos para este ano 2025, aínda que con toda probabilidade non chegarán a executarse,
posto que o próximo martes debaterase a moción de censura presentada polo Partido Popular e o concelleiro díscolo do Partido Socialista. As contas presentadas polo Executivo ascenden a 6,6 millóns de euros, cifra que supón un incremento de preto do 8% con respecto ao pasado exercicio. O presuposto, en palabras do alcalde, máis grande na historia do concello. Estamos falando dos orzamentos que son os máis altos da historia do Concello de Outes, con máis de 6.670.000 euros, donde, bueno, unha parte moi importante dos mesmos, evidentemente, está dedicada ao gasto de persoal, cerca do 50% do mesmo. Tamén sufre un incremento importante aos gastos correntes, os gastos dos servizos que presta o noso Concello. Este incremento, que é un incremento do 11%, achegándose os gastos correntes a máis de 2.700.000 euros, ven en boa medida determinado, entre outros, pola subida do custe da recollida e tratamento do lixo, que é unha partida que sube moito, derivado en boa medida a suba que nos aplica a Sogama aos concellos adheridos a este sistema, pero tamén pola subida do custe do servicio de atención no fogar, da axuda no fogar. Os investimentos aumentan preto dun 25%, representando o 11% do orzamento, máis de 770.000 euros, que estarán destinados basicamente ao mantemento das infraestructuras municipais. O avanzado estado de tramitación en que se atopan as contas supón, segundo o alcalde, unha mostra máis da boa xestión municipal, en contra do argumento do seu aínda socio de goberno, Tono Camaño, que aludiu á falla de orzamentos como un dos motivos da súa saída do goberno. Un dos argumentos que utiliza o Partido Popular e o concelleiro tránsfuga para presentar a moción de censura é que o Concello de Outes non é capaz de presentar uns orzamentos en tempo e forma. Eu teño que dicir que somos o segundo concello da comarca de Muros Nova e da comarca de Barbanza, que presenta o proxecto de orzamentos este ano. E o ano pasado tamén pasou algo moi semellante. Por tanto, son argumentos falaces, argumentos que simplemente queren justificar o que é injustificable. E rematado o prazo de presentación de achegas convocado pola Xunta de cara á licitación do novo concurso de transporte público, os alcaldes do Barbanza propoñen 2 eixos de actuación para vertebrar a comarca. Por unha banda, falan de servizos directos que conecten os 4 concellos con Santiago e tamén liñas entre os municipios para o transporte de proximidade. A próxima licitación por parte da Xunta da concesión da liña que cobre o transporte regular na Barbanza, unha vez resolto o contrato de explotación coa empresa que presta este servizo, é unha das razóns que levou a Mancomunidade Barbanza-Arousa a presentar unha achega común polos 4 concellos para que sexa incluída no prego de condicións do novo contrato, garantindo así un bo funcionamento do mesmo. A proposta que lle trasladaron á Xunta pretende establecer 2 eixos de actuación para así vertebrar a comarca. O primeiro deles busca crear unha liña rápida que uniría os 4 concellos e posteriormente con Santiago a través da autovía. Unha liña rápida que vertebraría os 4 concellos e de aí con Santiago a través da G11 da autovía, con unha única parada por concello, o que nos permitiría, pois, isto, ser competitivos e ser atractivos dende o punto de vista de renunciar aos coches privados, porque calculamos que se podería facer o transporte o viaxe entre Santiago e Ribeira nun tempo non superior a 1 hora e cuarto. Por tanto, sería factible que unha persoa para desplazarse ao seu posto de traballo, á universidade, a calquera outra actividade que poida desenvolver en Santiago, pois que pensara en usar o transporte público por diante do transporte privado. E ademais permitiríanos tamén ter unha conexión con outros eixos de transporte fundamentais que en Santiago poderían interconectarse, non? Estamos falando, por exemplo, das conexións co aeroporto, estamos falando da propia AP9 ou tamén das conexións coa estación de tren, coa AVE, con distintas outras ofertas de transporte que ali se poden atopar, non? A segunda das achegas formulada pretende establecer unha liña entre os 4 municipios pola costa a través da AC305, cunha frecuencia de desplazamento elevada. Que uniría os nosos 4 municipios pola costa a través da AC305 cunha frecuencia, pois, bueno, pensando xa nun transporte máis de proximidade entre os distintos concellos, non? Entón, con estes 2 elementos e ademais constituindo pois unha frecuencia de desplazamento que atenderan ás necesidades dos veciños, pois atendendo as horas punta, atendendo tamén aos distintos servizos que se poden necesitar en cada un dos concellos, pois pensamos, e iso é o que motiva que fagamos esta achega, que poderíamos avanzar nese sentido de dotarnos dun transporte
moito máis competitivo. Dende Barbanza Arousa agardan a que a súa proposta sexa tida en conta, atendendo así as necesidades da veciñanza da comarca, usuaria do transporte público. A empresa Artesa, especializada en produtos do mar e situada no polígono de Barro, faise co selo de Galicia Calidade. A compañía dedícase sobre todo ao envasado e distribución de vieiras e ourizos. A dirección da empresa salienta que coa certificación do seu produto se lle está dando un valor engadido ao seu traballo. Reivindican a súa calidade e sobre todo a orixe dos recursos cos que traballan, 100% galegos. A empresa Artesa está instalada no polígono de Barro dende o ano 2022. Con todo, a súa traxectoria ven de lonxe porque antes de trasladarse a estas novas instalacións xa operaba no Porto de Marín. Malia o cambio de localización, o que nunca mudou foi o seu compromiso coa calidade e a orixe galega dos seus produtos. Unhas liñas de traballo que levaron a esta compañía especializada en produtos do mar a facerse agora co selo de Galicia Calidade. É unha forma máis de demostrar que somos galegos, que Galicia o merece e o sector primario, en este caso o sector do mar, pois ainda máis, porque estamos pasando uns momentos delicados, entonces pois é o momento como para que potenciar e fomentar e que todo o mundo vexa que vale a pena loitar para poñer en valor todos os nosos recursos. A empresa encárgase do procesado, envasado e distribución de produtos do mar, en especial vieiras, pero tamén ourizo ou navalla. Centrada no mundo da distribución para a hostelería, nestas novas instalacións danlle valor ao produto, sustituindo toda a importación por recursos galegos. O que queríamos era sustituir todo o produto de importación por produto galego, e así o hemos conseguido. Ben é certo que sempre dá man da nosa hostelería. Gracias a eles, que son os nosos mellores embaixadores, hemos conseguido gañar ese nicho de mercado e poder comercializar pois o ano aproximadamente 100 toneladas de vieira galega, volandeira e toda a visterada tamén galega, navalla e ourizo, que sempre se traballa dunha forma que para o hosteleiro se xa moi fácil poñelo nas nosas mesas e que os comenzáis disfruten dun produto con un sabor auténtico a Galicia. Esta mañá, a xerente da Artesa asinaba o certificado de Galicia Calidade xunto coa responsable deste selo. Ven sendo outra empresa máis das que realmente traballan por Galicia e a certificación de produto galego 100%, estamos falando de vieira, estamos falando de ourizo, todo, por suposto, pois con esa orixe galega, que é o que realmente buscamos, a certificación que é Galicia Calidade. Coa súa incorporación son xa máis de 170 empresas de produtos ou servizos certificadas co selo de Galicia Calidade. A Deputación da Coruña abre o prazo de solicitude das axudas do PEL dirixidas a PEMES e autónomos. O orzamento inicial da convocatoria achegase aos 8,7 millóns de euros, 400.000 máis que na anterior. Están destinados a apoiar a contratación de persoal en empresas, así como o financiamento de novos investimentos que melloren a competitividade dos pequenos negocios e a sufragar tamén as cotas á Seguridade Social dos autónomos. As axudas poden chegar ata os 45.900 euros, posto que as 4 liñas de investimento, autónomos, contratación e mantemento, son compatibles entre sí. O prazo para a presentación das solicitudes estará aberto ata o 17 de marzo. Dous barbanzáns figuran na lista de Avogacía polo Cambio, a candidatura alternativa que se presenta ás eleccións do Colexio de Abogados da Coruña. Os obxectivos desta lista, encabezada por María José Almodóvar, pasan pola renovación dos órganos na busca de mellores condicións pros letrados e a creación dun estatuto propio. A boirense Soledad Vázquez e o ribeirense Juan Folgar forman parte da candidatura de Avogacía polo Cambio, que concorrerá ás eleccións do Colexio de Abogados da Coruña o vindeiro 12 de marzo. Esta lista, encabezada pola candidata a decana María José Almodóvar e que completan Ana María Gil, Juan Manuel Segura e Laura Rivas, propón unha alternativa á candidatura oficial que actualmente ocupa a Xunta de Goberno. Coa renovación como lema, destaca entre os seus principais obxectivos a creación dun estatuto dos abogados da quenda de oficio, que a día de hoxe carecen dun regulamento xurídico que define os seus dereitos e obrigas. Xunto con esta liña central do seu programa, perseguen outras melloras para o exercicio da profesión, como o paso das mutualidades ao RETA en igualdade de condicións. El grave problema de los abogados mutualistas que tienen unas pensiones indignas y que no ha sabido el colegio amparar, sino incluso
ha pasado de soslayo o incluso en algún caso se podría incluso intuir que ha favorecido esta situación con su inactividad o incompetencia y por lo tanto nosotros proponemos una pasarela al RETA, 1 por 1, voluntaria y para todos, tanto los activos como los pasivos, para dar una solución al tema de la mutualidad. Otro tema acuciante es el del turno de oficio. Proponemos la creación de un estatuto profesional del abogado del turno de oficio, el reconocimiento de derechos laborales, el reconocimiento de una relación laboral de carácter especial con la Administración, el reconocimiento de las cotizaciones de años atrás que se hayan perdido y, en definitiva, también amparar y que se reconozca el derecho de huelga de los abogados del turno de oficio. Apostan tamén polo fomento dunha formación continua accesible, a transparencia na xestión ou o impulso das delegacións dos povos máis pequenos para que dispoñan dos mesmos medios e servizos que as cidades. Los compañeros que no están en Coruña viven en un estado de abandono respecto de lo que es la protección colegial. Se ha conseguido precisamente por intermediación de Juan que en estas elecciones se pueda votar desde aquí como Junta Local, que esto es una novedad que nunca se había hecho y es algo tan simple como decidirlo, como efectivamente se ha hecho para estas elecciones. Esto es una muestra simplemente del grado de abandono en el que están las delegaciones, que si no se pide, si no se mueve alguien desde la central del colegio, no hay esa sensibilidad, ¿no? As votacións presenciais en Ribeira poderán realizarse en horario de 9 a 1 nunha sala habilitada no xulgado. Pollo ten todo en marcha para gozar dun entroido participativo. Vémolo á volta da publicidade. Continuamos aquí nas Novas, en Canal Rías Baixas. As profesionais da comunicación volverán ter en Pontevedra o foro no que son as protagonistas. Os días 14 e 15 de marzo, o Teatro Principal acolle a 8ª edición das Mulleres que opinan son perigosas. Ata 15 profesionais pasarán polo escenario nesta fin de semana, con especial protagonismo do xornalismo internacional e de investigación. O Teatro Principal de Pontevedra volverá a converterse no foro de opinión con sinatura de muller. Os días 14 e 15 de marzo regresa as mulleres que opinan son perigosas. Poñer o xornalismo outra vez no centro para reivindicar o papel fundamental que nestes momentos de sobreinformación e desinformación teñen os medios de comunicación e as profesionais que exercen este oficio en prensa, radio e televisión. Digamos que volvemos un pouco á nosa esencia, o xornalismo e as xornalistas. A proposta cumpre a súa 8ª edición e celebra reunindo a voz de 15 mulleres de perfis moi diferentes, mesturando profesionais de longa traxectoria con outras máis novas. As encargadas de abrir o foro serán María Piñeiro e Antía Yáñez, gañadoras do segundo premio Mulleres que opinan. Pechará esta edición a xornalista deportiva María Escario. Observamos a actualidade do último ano e o que acontece é que unha gran profesional referente da comunicación, da información deportiva e unha cara moi coñecida para toda a poboación se xubila. Se xubila María Escario, queremos que veña aquí para repasar a súa traxectoria e para celebrar con ela pois todos eses éxitos e camiños que foi abrindo para as demais. Así que María Escario é unha das convidadas, con ela pecharemos as xornadas de este ano. Entre elas haberá outras 11 intervencións. Pasarán polo teatro Noelia Adane, Zaida Bau, Inés Martín, Raquel Martos, María Hermida, Macarena Baena, Blanca Lacasa ou Raquel Rosa. Tamén estarán Olga Rodríguez, Ana Bosch, Ana Marcos e Elena Reina, que porán voz a dúas das cuestións protagonistas da programación deste ano, o xornalismo de investigación e o internacional. O xornalismo de investigación para destapar casos de violencia sexual e a información internacional terán un especial protagonismo nesta 8ª edición de Mulleres que opinan. Queremos coñecer as dificultades destas especialidades dentro do xornalismo e a importancia desta información perigosa, que sabedes que non sae gratis opinar de violencia sexual. O remate desta edición do foro volverá a abrirse a convocatoria para os premios Mulleres que opinan, convocados pola Deputación e o Concello de Pontevedra, que na súa terceira edición volven buscar promover o exercicio da opinión xornalística e fomentar a aparición de mulleres opinadoras.
Ribeira celebrou este mediodía o acto central da Semana de Rosalía. O alcalde e o presidente da Fundación Rosalía de Castro plantaron nas inmediacións da Casa da Mocidade unha figueira procedente da Casa da Matanza. Escolares de diversos centros educativos de Ribeira participaron esta mañá no acto en lembranza de Rosalía de Castro celebrado carón da Casa da Xuventude. Alí asistiron á plantación dunha figueira que simboliza a unión entre a Casa de Rosalía e o pobo de Ribeira. Para min é unha honra, unha altísima honra participar neste acto plantando unha figueira que ven de Padrón hasta Ribeira, que ven da Horta de Rosalía a este xardín de Ribeira e que é un símbolo da irmandade entre a Casa de Rosalía e o pobo de Ribeira. Decirvos que só teño un desexo para hoxe, é para o Día de Rosalía, pero hoxe especialmente ao vervos a todos vos, que é que esta figueira prenda en Ribeira como prende nos vosos corazóns de meniños e meniñas o amor á nosa lingua, o amor á nosa cultura, o amor á nosa terra. O alcalde destacou a importancia de reivindicar a figura de Rosalía como referente na defensa da fala, nun momento no que os datos amosan un notable descenso no uso do galego. No tempo que viviu Rosalía, ninguén escribía en galego. E ela foi unha das primeiras que quixo reivindicar a nosa lingua, a lingua galega, escribindo eses versos na nosa lingua. E tamén é importante que a día de hoxe reivindiquemos todo o traballo que fixo Rosalía. E digo isto que hoxe é moi importante porque os últimos datos estamos vendo que o galego cada vez se fala menos, que hai unha quebra na transmisión xeracional entre pais e fillos e fillas, e necesitamos tamén que dende as administracións pois potenciemos o uso da lingua galega en todos os ámbitos, especialmente tamén no educativo, para que vós, os rapaces e as rapazas, poidades coñecer a nosa lingua e tamén poidades falala. O acto rematou co descubrimento dunha placa conmemorativa en lembranza desta árbore o que simboliza. Os asistentes despedironse entoando o himno galego. Bueno, tamén a Pobra celebra esta vindeira fin de semana unha serie de actos en homenaxe a Rosalía de Castro. O venres a 1 da tarde terá lugar a tradicional ofrenda cívica ante o busto da escritora. O acto estará amenizado polo grupo de música tradicional Trécola e os Quinquilláns co teatro de rúa participativo que pasa ao redor de min. O remate repartirase caldo de gloria entre os asistentes. Ademais deste acto central, o Concello programou unha serie de accións ao longo de toda a semana. Destaca a colaboración cos centros educativos con contidos didácticos sobre a obra da ilustre escritora, así como o concurso As Sete Rosalías, en colaboración co alumnado de primaria e o comercio local. Pois falando de comercio local, o colectivo Zona Aberta celebrou onte á noite o seu sorteo do Día dos Namorados. A afortunada foi Miriam García. Ela é a gañadora dunha cea romántica para 2 persoas, logo de ter participado na campaña cunha compra na tenda de polos Pío Pío. Dende o colectivo de comerciantes amósanse satisfeitos co resultado desta campaña, cunha moi boa participación entre a súa clientela. Ademais deste sorteo, en colaboración co Concello de Vilagarcía, instalaron na Praza de Galicia un fotocall cun gran corazón para que a xente sacase fotos. Na tarde do propio día 14, na xornada de San Valentín, todo aquel que se achegou ata ali puido levar no momento para a súa casa unha fotografía impresa para celebrar o Día dos Namorados. E xa hai gañador da terceira edición do Premio Internacional de Composición Portus Apóstoli, impulsado polo Festival Internacional de Arpa Vila de Noia e o Concello. Trátase do músico arxentino Federico Beilison, que concorreu ao concurso coa obra 4 historias gallegas. O xurado decidiu premiar a obra de Beilison pola súa creatividade musical e a interesante utilización da escrita para arpa, ademais de destacar os múltiples recursos utilizados para a corda. O galardón supón unha achega económica de 2.500 euros, ademais da estrea da propia obra no marco do propio Festival de Arpa que se celebra todos os veráns en Noia. Nesta ocasión, o xurado decidiu destacar tamén coa mención de honra a obra Folías Celtas do compositor e violinista uruguaio Gabriel Busi, membro da Orquestra Sinfónica de Galicia. Dende a organización do certame destacaron a calidade dos traballos presentados este ano. Recibíronse unha dúcia de propostas chegadas de Alemaña, a Argentina, Austria, Colombia, España, os Estados Unidos, Finlandia, Israel e Italia.
Pois seguimos con música. A banda de Pontevedra xa ten lista a programación do seu segundo ciclo de butaca. Vaise desenvolver do 22 deste mes ao 31 de maio no Teatro Principal con entrada de balde. Nestas sesións, os músicos da banda chegarán ao público diferentes estilos musicais. A nosa banda de música de Pontevedra, que quen de desenvolver ao longo do ano un programa que sirve para achegarnos a música das bandas e a música máis culta, digamos, a todos os espectadores desta cidade. A primeira sesión será este sábado, día 22, ás 8 da tarde. A banda de música realizará un repaso de algunhas das pezas de marcha máis recoñecidas. O cinema terá a súa parte de protagonismo na programación deste segundo ciclo. Será o domingo 16 de marzo cun concerto titulado Contos de Película e marcado na 26ª edición do Salón do Libro. Aquí a banda contará ademais cun director convidado, Pedro Villarroel. A música procesional centrará o concerto sinfónico do domingo 30 de marzo, que ademais muda de escenario para desplazarse ás 5 da tarde ata a igrexa de San Francisco. Folclores en clave de banda é o título da sesión do sábado 26 de abril, mentres que De Viaxe coa ópera é o nome que leva a última actuación do ciclo prevista para o sábado 31 de maio. Poio ten todo en marcha para gozar dun entroido participativo. A programación vaise estender por todo o municipio ao longo de todo o mes de marzo. Esta mañá presentaron o programa no Concello xunto con representantes de colectivos, grupos e comparsas que colaboran. O entroido arranca o domingo día 2 co desfile en Campelo entre a Biblioteca Municipal e a Praza da Granxa. De novo, volverá a celebrarse pola mañá. Ali terá lugar tamén a entrega de premios na que se repartirán case 5.000 euros entre os participantes. Outra proposta está prevista para o 21 de marzo. Trátase da pasarela de comparsas, unha exhibición que se vai facer na Seca. E o día seguinte, o día 22, vai ter lugar o enterro do Galo Fodorico. Vai ser, como sempre, na Praza do Mosteiro, coa posterior festa choqueira. A maiores destes actos principais inclúense bailes, enterros e desfiles en Lourido, Samieira e Combarro. Na presentación desta mañá, o alcalde de Poio destacaba a aposta de novo polo cambio a mañá do desfile, como xa se fixo ano pasado, para non coincidir con outros eventos da zona. Se volve a manter o que é o desfile de mañán. O ano pasado pois foi unha experiencia moi boa, tanto no número de asistentes de público e sobre todo na participación, é dicir, se triplicou o número de participantes e dito isto, poñendo en datos, a día de hoxe temos confirmado xa a presencia de 10 grupos, a comparsas de varias, en este caso a presencia de varias comparsas de toda a comarca, e ao non coincidir, se fixera de tarde, o problema estaba como outros anos que coincidía con desfiles como Marín ou noutros lados, pois o facelo de mañán o que consigue que sexa un atractivo para colectivos, agrupacións de outros lados. Pois así, co entroido en Poio rematamos, máis en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.